Moi boas tardes, vamos a dar comezo á sesión ordinaria do Pleno do Concello do 31 de xullo de 2020, son as 20 horas, cando dá comezo a sesión en este formato reducido, de maneira que podan cumprir todos os prevencións de distanciamento para poder celebrar o Pleno. Vamos a disculpar tamén a asistencia a non asistencia da portavoz do Partido Socialista, que tamén disculpou que por motivos laborais non podía estar aquí, e disculpar tamén a presencia do resto dos membros da corporación pola celebración, como decía inicialmente, deste pleno en formato reducido. Vamos a dar comezo entonces aos puntos da orden do día. O primeiro punto, a aprobación se procede do borrador de acta da sesión anterior correspondente ao 17 de xuño de 2020. Alguna cuestión con respecto á acta? Entendo que se aproba por unanimidade entonces a acta correspondente ao 17 de xuño de 2020. No punto número 2, resolucións adoptadas por a alcaldía desde a última sesión, pues dar conta de, como sempre, que están a disposición en secretaría as resolucións que foron adoptadas. Punto número 3, dar conta do decreto número 2020-0080, por lo que se aprobou a liquidación do orzamento de 2019. En este caso, é un punto que, como saben os membros da corporación, non é de debate, senón dar conta ao pleno da aprobación da liquidación do orzamento xeral de 2019. O máis salientable desta liquidación do orzamento xeral de 2019, que vai dar lugar a que teñamos un punto número 5 co plan económico financiero para os exercicios 2020 e 2021, e que dos informes realizados pola Secretaría dase conta tamén de que na avaliación do cumprimento do objetivo de estabilidade orzamentaria e de regla de gasto non se cumpre o objetivo de regla de gasto, e que, por lo tanto, que tal e como ven emitido no informe da Secretaría, pois a lugar a aprobación dun plan económico financiero que permita, tanto no ano en curso como no seguinte, o cumprimento do objetivo de regla de gasto, que deberá ser aprobado polo Pleno do Concello, e que por eso está no punto número 5. Punto número 4, solicitude de prórroga do contrato de aluguer con opción de compra das parcelas 53, 54 e 59 do Parque Empresarial de Chorente. En este punto, como se explicou xa na comisión informativa, trátase de dictaminar sobre a solicitude realizada pola sociedade Metales Bergondo SL, que ten un contrato de arrendamento con dereito á compra do Parque Empresarial das parcelas, como decía antes, 53, 54 e 59, na Parque Empresarial de Chorente, na ampliación do Parque Empresarial de Chorente, na zona de Roiriz, e que solicita ampliación, tal como figura no contrato, dun ano máis, que sería o último ano, e que, por lo tanto, esa prórroga do contrato de arrendamento remataría no ano 2021. Adianto xa que a postura do voto do grupo de goberno vai a ser favorable, e que xa se dictaminou tamén, como dicía antes, na Comisión de Facenda por parte do Partido Popular. Pois por a nosa parte, xa evidenciamos na Comisión de Facenda, nós non vamos a apoiar e non vamos a votar a favor deste plan económico financiero, que non hai que votar, perdón. Non, estamos ca solicitude de prórroga da parcelas 53, 54, 54, perdón, por a nosa parte non temos nada que decir, o sea, non sempre dixemos que non é o tipo de instalación que máis nos gustaría para ter no parque empresarial, pero bueno, está no seu dereito, lógicamente non nos podemos opor. Entendo que se aproba por unanimidade entonces a prórroga do contrato de arrendamento por este ano que ten dereito, que é o último ano, sería ata o 2021. No 2021 xa teria que facer efectiva nese momento a compra da parcela. Punto número 5, plan económico financiero para os exercicios 2020 e 2021. Como se deu a coñecer xa na Comisión de Facenda celebrada o martes, deu o análisis da conta da liquidación do orzamento do 2019, vistos todos os análisis para o cumprimento da Lei de Estabilidade Orzamentaria, dedúcese
que, a pesar de haber un remanente positivo de tesorería de 131.683 euros, hai un exceso de gasto para o cumprimento da regla de gasto que excede 74.000 euros, por redondear, 74.000 euros, e que, por lo tanto, que a liquidación do orzamento de 2019 non cumpre coa regla de gasto tal e como está previsto na Lei de Estabilidade Presupuestaria. Eso exixe por parte do Concello a aprobación do Plan Económico Financiero para os exercicios de 2020 e 2021, que, como se deu conta tamén na Comisión de Facenda, non afectaría o exercicio do 2020 tal e como aparece na proposta, porque considerase xa que no 2020 vai haber o cumprimento da regla de gasto e, por tanto, non sería necesario realizar esos axustes, pero ese exercicio 2021 que sería necesario realizar un axuste de 116.000, bueno, propongo realizar un axuste de 116.854 euros, na que sería posible realizar un axuste menor de 116.000, como decía, 854 euros, o que suporía o cumprimento, bueno, pues non só da regla de gasto, sino tamén, bueno, pues rematar o exercicio con un resultado de 184.108,37 euros e, por lo tanto, con un cumprimento máis colgado da regla de gasto. É verdad que esta é a previsión que se fai agora en función dos números que existen, das liquidacións do orzamento que temos agora e tamén dos ingresos que están previstos para o exercicio seguinte, á espera de ver efectivamente se os exercicios previstos son os que están contemplados aquí ou non, sobre todo no que ten que ver cas transferencias de outras administracións, coa participación nos tributos do Estado e con transferencias de outras administracións, que a vista das últimas noticias, bueno, pues é posible que se manteñan nos términos nos que están agora, pero que tampouco, bueno, pues ahora mismo está firmado ningún acordo que verifique que efectivamente vai a ser así. Por lo tanto, bueno, pues como sempre, facendo unha proyección para este plan económico financiero, co coñecemento que temos agora de como vai a evolucionar tanto os ingresos como os gastos no exercicio 2020 e no exercicio 2021, que de ser así, bueno, pues non suporía unha merma no que ten que ver con os seus ingresos e na que desde logo non cumpre as expectativas que nos teríamos. Con isto, bueno, pues con a aprobación deste plan económico financiero cumpliríamos cos requisitos tamén por ese exceso dos 74.000 euros na liquidación do orzamento do 2019 e, por lo tanto, bueno, pues daríamos cumprimento tamén ao que está legalmente establecido, que é a aprobación deste plan económico financiero por parte do Partido Popular. Bueno, pues por nosa banda, como xa indiquei na anterior intervención por equivocación, nos, como ya anticipamos xa na Comisión de Facenda, nos non vamos a apoiar, ainda que é correcto, é o que hai que facer, baseado nos informes da Secretaría de Intervención deste Concello, é o que hai e se deriva, pues, como vostede ben explica, de non cumplir a regla de gasto na liquidación do ano 2019. Non lle vamos a dar voto a favor porque non solamente non é o que máis nos preocupa neste momento non cumplir coa regla de gasto en Allariz. Hai un indicador que tamén vemos, xa vimos, xa falamos dil na aprobación da conta do ano anterior, volveremos a falar no deste ano, porque vemos que sigue sendo moi preocupante que o período medio de pago que sigue situado nos 139 días de media, e iso sí que un indicador xunto con outro nos pon unha situación moi delicada nun momento de absoluta incertidumbre tamén a nivel estatal que poda pasar co reparto dos fondos que nos podan vir do Estado e que non sabemos como vamos a continuar. Nos, moitas veces, e así tiñamos un plan de axuste tamén que se fixera co gallo no momento que se había pedido ou se había acudido ao rescate do Concello para pagar a proveedores no ano 2008, temos ese plan de axuste que creo que tiña vixencia hasta 2023, non recordo, e tampouco estamos cumprindo con ese plan de axuste. Vostedes, en moitas ocasións, o temos falado, vostedes dicen que xa non poden facer máis, que xa se sinten incapaces para reducir o gasto do Concello. E non hai outra alternativa para sair desta situación que reducir gasto. Sempre acabamos facendo o mismo, reducir inversión, e ao final todo isto redunda
en definitiva, na calidade de vida e dos servicios dos nosos vecinos, porque non estamos prestando servicios de calidade neste momento en moitos ámbitos. Por este motivo, entendendo que é correcto, entendendo que é o que hai que facer, entendendo que é algo que deriva da liquidación e que é así, nós non vamos a dar o apoio, porque non vamos a dar o apoio ás políticas que están provocando que estemos nesta situación. Nada máis e moitas gracias. Pois, solo un apunte. Nós, efectivamente, tamén estamos preocupados por a situación que pode vir a partir de agora e por cuáles van a ser os ingresos ou non que pode efectivizar o Concello tanto no que queda de exercicio como nos exercicios seguintes. Pero sí que creemos que o Concello leva un efeito, un esforzo importante para a reducción da súa débeda e para a reducción tamén de gasto que podía ter, e sí que é verdad que hai algo no que non nos pomos de acordo, e é que a nos gustaría que, aparte de que fixeran a aportación de que é necesario seguir reducindo o gasto, que nos dixeran concretamente en onde e en que partidas, porque é verdad que boa parte do gasto do Concello de Allariz se sustenta sobre todo nos servicios que preste, e, por tanto, temos un capítulo 1 e un capítulo 2 donde están, basicamente, todos os servicios que o Concello está prestando e que permiten que tengamos a calidade de vida que temos ahora, que permite que estemos pasando un verán, como estamos pasando ahora, por exemplo, con uns negocios que están chegando ás facturacións que xa estaban tendo en outras ocasións dos datos que nos están dando en anos anteriores, e, por tanto, nos parece que efectivamente rebaixar esos capítulos implica necesariamente suprimir ou recortar algún dos servicios que hai se preste, e, por tanto, recortar claramente na calidade de vida ou na actividade que permite, na actividade de promoción económica, que é a que permite que os nosos establecementos e os nosos negocios podan seguir ca porta aberta e podan seguir con este ritmo de traballo, e, por tanto, eso sí que suporía, creo, un problema para Allariz importante e un frenazo para Allariz, para a xente, para os servicios que ten e para a súa economía importante. Se hai algo no que eu creo que efectivamente podemos reducir, en todo caso, e en o que estamos facendo un esforzo moi importante, a pesar de que nos gustaría non ter que facelo, en as inversións precisamente por iso, porque Allariz fixe un esforzo moi importante no seu día en dotar, o Concello fixe un esforzo moi importante en dotar a Allariz dunhos equipamentos moi importantes que son os que agora están garantizando esa calidade de vida, e, por tanto, sí que nos parece que o que debemos facer é manter esa calidade de vida e manter esa actividade económica, e, por tanto, nos resulta efectivamente complicado poder chegar a un acordo máis alá do abstracto de que efectivamente sería necesario axustar o gasto, que servicio en concreto entonces sería o que teríamos que suprimir o que teríamos que eliminar, porque ao final isto é o que se traduce precisamente en eso. Si se recorta, en que se recorta? E, por lo tanto, nos consideramos que é máis axetado ahora mismo non facer ningún tipo de recortes, que decir que non aplicar ese tipo de recortes e intentar manter esa calidade de vida e esos negocios que están ubicados en Allariz, e por iso creemos que a espera de que efectivamente se acabe resolvendo o problema de verdade importante que é o da financiación local, nós que temos unhos servicios que están máis que axustados no que ten que ver ca súa propia execución, e que, por lo tanto, resulta moi difícil ahora mismo poder disminuirlos para seguir prestando con esa mesma calidade, e, desde logo, o que sí que non entra dentro das nosas previsións é suprimidos. Con eso, eu creo que, efectivamente, no que sí que estamos de acordo é que, efectivamente, do análisis das contas dedúcese que hai que aprobar un plan económico financiero e que necesariamente, independientemente de que non estemos de acordo en estas cuestións, no que sí que estamos de acordo en que, efectivamente, é preceptivo aprobar o plan económico financiero e que, por lo tanto, que procede ahora, efectivamente, esa votación sobre a aprobación ou non do plan económico financiero, que, como se adiantaba na comisión por parte do grupo de goberno, desde logo vai a ser o voto favorable. Procedemos entonces ao voto? Vale, sí. Creo que en máis de unha ocasión, respecto ao que vostede di, só faltaba que nos fixéramos o seu traballo. Mais dunha vez dixemos que nos sentemos, que hai temas importantes e que nos concernen a todos, e que vexamos as cifras reais de todo o que facemos e de todo o que supón os nosos servicios, e que entre todos estudemos a mellor maneira de poder axustar os nosos gastos á realidade económica que vivimos e que vive este Concello. Esa sería unha política responsable. A partir de aí, decir que vostedes non recortan, que non recortan
de cara á galería pode que non, pero o mantenimento nos servicios empeza a ser bastante precario. Só hai que ver como están as máquinas do gimnasio, da piscina, que é verdadeiramente penoso na situación que están, que eu tamén me pregunto, que outro día, cando me chegaron unhas fotos, foi pena que non as houvese imprimido, pero as teño aquí e les podo pasar, pero seguro que as coñecen perfectamente o estado desas máquinas, o estado de oxidación, o estado que ten toda esa instalación. Que durante todo o estado de alarma, que non se pudo abrir a piscina e eses traballadores estaban traballando, seguramente podían haber feito algo de mantenimento nesas instalacións e poder haber posto a punto de alguna forma en unhas condicións, por lo menos limpiar ese óxido, porque é unha cuestión de limpieza en moitos casos, de limpieza, mantenimento, conservación, esas máquinas. Podemos falar dos parques infantís, que se caen a pedazos, a alcaldesa, se caen a pedazos. Entón, decir que non están recortando é, francamente, faltar a verdade de todos os veciños. Non nos vamos a pôr de acordo nesto, efectivamente. Si nos poderíamos pôr de acordo e sentarnos, conformar un grupo de traballo para traballar neste senso en pro de Allariz e traballar con toda a lealdade, como levamos feito en moitos temas, dende que vostede é a alcaldesa. Penso que neso seguramente estamos de acordo, que estamos traballando con moita lealdade, estemos ou non de acordo en moitas decisións. É dicir, estamos mostrando a lealdade institucional de decir, vivimos os momentos que vivimos, é a situación que é vostede a que está ao frente, nós non llevamos a pôr paus na roda, pero eso non significa que tamén comulguemos con rodas de muiño en todo. É dicir, non confundamos os términos. Nada máis que decir. Bueno, efectivamente, creo que podemos ponernos de acordo en moitas cousas e moitas lóxicamente non. É verdad que durante o estado de alarma sí que se fixeron traballos de mantemento en moitos servicios. É verdad que houve algúns días que efectivamente, sobre todo, bueno, pues, que permiso retribuído que o personal foi para a casa, pero no resto dos días o personal do Concello de Allariz estivo traballando sempre, non? E eu sí que creo que hai unha cuestión que efectivamente exixe un mantemento maior. No caso dos parques infantís, é verdad que hai algúns parques infantís que teñen unhas deficiencias importantes e, de feito, bueno, pues vimos estes días de revisar con varias empresas cada un desos parques para facer uns traballos ahora de sustitución de moitas desas pezas e de traballos ali de moitas desas pezas, pero que sí que teño claro tamén en este tempo é unha cousa, non? Para empezar, que o orzamento sí que reflexa fielmente cuáles son o coste dos servicios que prestamos, pero tan fielmente o reflexa que podo decir que incluso para que haya unha maior claridade nas contas, hasta para a redacción do orzamento de cada ano punteamos cada recibo de suministro eléctrico de cada exercicio de cada servicio para ver exactamente o consumo e incrementar ou disminuir cada partida para axustar exactamente o consumo do ano anterior ás posibles previsións que haga. Quer dizer, que estamos intentando facer un estudio de ser tan minucioso para chegar incluso a concreción nas partidas, nas diferentes partidas de todo cada un dos gastos. Para eso comparamos a liquidación do exercicio anterior, o estado de execución do orzamento actual, en outros casos as facturacións, en este caso como poden ser os suministros eléctricos, para intentar axustalo o máximo posible, ainda que sempre poda haber, bueno, pues efectivamente, bueno, pues imprevistos que fagan que poda variar alguna desas partidas. E eu creo que despois, na propia execución do orzamento, se ve que o axuste que hubo aí, bueno, pues é moi importante, incluso na liquidación deste 2019, verase que as poucas desviacións que hai no orzamento teñan que ver co capítulo de personal, que o tratamos incluso en algún pleno, con unha desviación que obligounos a facer, bueno, pues unha modificación no orzamento para incrementar en 166.000 euros o capítulo número 1, porque foi onde sí que o número importante de baixas, máis a subida salarial, que está máis alá do que nos podamos decidir, que nos ven imposta, por certo, sin ninguna financiación que acompañe a esas subidas salariales dos personales, neste caso, do personal municipal, pois foi necesario acometer e, por tanto, sí que hai alguna desviación, pero en cuestións como estas que son absolutamente imprevistas. No resto, está máis que axustado todo o orzamento. Eu creo que nas liquidacións se ve perfectamente que é así. En todo caso, sí que recollo, bueno, pues esa suxerencia de que efectivamente se podan contrastar os servicios que prestamos, o coste que teñen esos servicios que prestamos, e en todo caso, bueno, pues ver todas as suxerencias que poda haber con respecto a esos servicios que está prestando o Concello, e que, por lo tanto, bueno, pues que
que se podan facer ou incorporar as aportacións que poda haber por parte dos diferentes grupos, ou, por suposto, non debe ser de outra forma. Se non hai ninguna cuestión máis, sometemos a votación, sometemos a votación a aprobación do Plan Económico Financiero para os exercicios 2020 e 2021. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase cos votos favorables do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Punto número 6. Moción do PP para exigir a dimisión do diputado Rodríguez Villarino polos seus ataques a autónomos e pemes da provincia de Ourense e o cese do subdelegado do Goberno pola súa falta de transparencia e actuacións viciadas de partidismo. Ten a voz a portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular. Ben, bueno, podría parecer que esta moción pouco ortodoxa para o pleno dun concello, para o plenario dun concello. Mesmo na comisión, debido a que isto xa foi tempo que se meteu e que foron os feitos, se me preguntou se a retiraba. E lle dixen que non a retiraba, e non a retiro, e hoxe me teño que reafirmar e que fixen ben non retirala, porque vemos que esta persoa non só leva tropezando coa mesma pedra, enrocándose na mesma absurdez desde o inicio do estado de alarma no trato aos autónomos e a pemes desta provincia, sino que hoxe se reafirma dicindo que vai a un contencioso, presentou un contencioso administrativo contra as bases destas axudas. Por lo tanto, creo que sí é acaecido que todos nun momento dado podamos tomar conciencia e dar un toque de atención, porque estar na política hai que estar con altura de miras e por encima dos intereses partidistas, sobre todo en momentos como os que estamos a vivir. E o señor Rodríguez Villarino non só demostra que non está, que non ten altura de miras, que non ten altura política e que ademais non está a altura das circunstancias, do que seguramente todos os seus votantes e os mesmos militantes do Partido PSOE de Ourense estarían. A pandemia do COVID-19 provocou que máis de 132 fallecidos na nosa provincia, unha situación dramática que fixo co pleno da Corporación Provincial co voto a favor de todos os grupos políticos, agás o Grupo Socialista, declarase o loito oficial ourense. Esta crise sanitaria derivou tamén nunha crise económica, especialmente para traballadores autónomos e pequenas e medianas empresas. O Goberno provincial constituiu o comité do día despois ao principio do estado de alarma para planificar a reactivación económica da man do empresariado, dos autónomos, dos que crean riqueza e xeran emprego no territorio. O 29 de abril, a Corporación Provincial de Ourense celebrou sesión extraordinaria e aprobou, entre outras, axudas directas a autónomos e pequenas e medianas empresas dos 91 concellos da provincia menores de 20.000 habitantes. Axudas para inxectar liquidez en momentos moi delicados, coa mínima burocracia e compatibles con calquera outra. O Grupo Socialista non votou a favor das mesmas e no debate o portavoz socialista non cuestionou a legalidade delas. O portavoz do Grupo Provincial Socialista, especialmente durante estas difíciles semanas, fixo un novo exercicio de ruindade poñendo trabas a calquera medida do Goberno provincial, buscando sempre a maneira de torpedear ou boicotear calquera acción pensada sempre no interese xeral de Ourense, no seu territorio e nas veciñas e veciños da provincia. O portavoz do Grupo Provincial Socialista asinou un documento presentado con data 26 de marzo polo seu grupo, onde debulla 15 medidas para facer fronte aos efectos derivados da pandemia provocada polo COVID na provincia, e nas 4 follas que o integran non aparece a palabra autónomo nin empresa por ninguna parte. O portavoz socialista na Diputación tamén é portavoz socialista no Concello de Ourense. As trabas e as axudas aos autónomos da capital da provincia tamén son unha constante nas súas declaracións, así como a actitude permanente de crítica ás mesmas. Quizás pola aparición dos documentos oficiais facilitados tarde e a regañadientes pola subdelegación do Goberno, onde queda acreditado que promoveu a revisión da legalidade das axudas directas a autónomos e pemes no pleno do Concello de Ourense, axudas directas a autónomos e pemes. No pleno do Concello de Ourense votou a favor da modificación de créditos que incluía axudas similares no pleno celebrado o 18 de xuño. Un pronunciamento que choca coa abstención plantexada na votación da modificación de créditos que incluía as axudas da Diputación que impugnou verbalmente no pleno da Corporación Provincial do día 29 de maio. Mesmo asunto, sentido diferente de voto. Só a súa mentalidade e actitude pode provocar este resultado e levar consigo os outros membros dos seus grupos local e provincial.
Non sorprende a ninguén o comportamento e conducta do portavoz do Grupo Socialista. Trátase dunha liña coherente coa súa condición de reprobado pola Corporación Provincial en sesión plenaria celebrado o 20 de decembro de 2019. Un acordo unánime do Pleno di que a reprobación prodúcese por a súa desprezable práctica política de manipulación, mentira e insulto. Desde o grupo asinante desta moción, amosamos o noso máximo respeto ao Partido Socialista, aos seus militantes e electores, pasados, presentes e futuros, pero non podemos permitir no eido da política un talibanismo tan cruel capaz de levar a unha errática deriva a estrategia dunha formación política. Unha dirección que, por exemplo, leva a non comparecer nun dos debates máis importantes do ano da Corporación Provincial de Ourense ou debates sobre o Estado da provincia. Unha irresponsabilidade que determina que os escasos valeiros do Grupo Socialista supoñen tamén un abandono de funcións evidente e unha traizón a quen votou o socialismo que queda sen representación, sen representantes e sen voz nin propostas. Un erro maiúsculo. Un portavoz que fai que o seu grupo vote en contra dun acordo de idéntico texto aprobado unánimamente pola Federación Española de Municipios e Provincias. Un acordo que vai en contra dos intereses de todos os concellos de Ourense e, polo tanto, da veciñanza da provincia. Votar en contra de que os concellos da provincia utilicen a súa liquidez, os seus remanentes, en accións no seu territorio en beneficio das veciñas e veciños e que o Goberno de España non nos expolie económicamente. Votar en contra de Ourense e dos seus concellos. E agora atacar os intereses dos autónomos e das pemes da provincia. Unha nova dinámica... Perdón, vou me retirar a mascarilla porque estou empezando a ver mareada. Unha nova dinámica en contra de Ourense, neste caso en contra dos protagonistas da reactivación económica nos momentos nos que máis precisan do apoio de todos, especialmente das administracións públicas. A semana, no pleno da Corporación Provincial de maio pasado, o Grupo Socialista, seguindo as directrices do seu portavoz, votou en contra da constitución da Comisión Ourense Futuro para darlle voz na Diputación á sociedade civil no futuro da provincia. O único grupo que votou en contra, os outros 4 grupos a favor da Comisión Ourense Futuro, a favor do futuro de Ourense e o portavoz socialista en contra, sempre en contra de Ourense. A especial virulencia do portavoz socialista pareceu contaxiar durante todo este tempo determinadas actuacións do subdelegado do Goberno na provincia de Ourense. Todo parece dar resposta a unha estrategia de utilización partidista das institucións do Estado por parte de quen entende a política como unha operación personalísima de prepar e medrar a costa de quen sexa persoas ou a propia organización política na que milita, sementándose en reira fora e dentro das súas filas. Resulta paradóxico que unha das accións máis e mellor valoradas das postas en marcha polo Executivo Provincial durante este tempo, converter o pabillón Paco Paz en centro logístico de atención, aparcamento, higiene, descanso, manutención e desinfección de vehículos para transportistas e personal esencial na loita contra o COVID-19, fora inspeccionada por enviados da subdelegación do Goberno e mesmo que determinados colectivos das forzas e corpos de seguridade do Estado foran advertidos de non utilizar estes servicios para evitar o éxito dos mesmos. O feito máis grave de toda esta burda obra foi a posta en marcha dunha revisión da legalidade das axudas de autónomos e pemes por parte da subdelegación do Goberno. Axudas similares ás postas en marcha en todo o Estado por gobernos provinciais e concellos de todos os signos e colores políticos. Axudas semellantes ás dos concellos da Coruña e de Lugo, que por poñer exemplos cercanos con alcaldesas socialistas e onde a subdelegación do Goberno non están a revisar a legalidade das mesmas, porque en Ourense sí. A subordinación do subdelegado do Goberno e as equivocadas políticas ante Ourense quedou ao descoberto coa documentación oficial remitida finalmente logo de non dar audiencia no expediente nin suministrar documentación cando a Diputación solicitou personarse e coñecer quen promovera tamaño ataque aos autónomos e pemes do territorio provincial. Foi o portavoz do PSOE da Diputación quen quixo que a subdelegación revisara a legalidade das axudas da Diputación e foi o subdelegado o que admitiu que alguén poda, por requerimento verbal, poñer en marcha o aparato administrativo. O mesmo subdelegado que omitiu que incoara o procedimento nas comunicacións que mantivo coa Diputación. O diputado provincial Rodríguez Villarino, o concelleiro do Concello de Ourense, Rodríguez Villarino, atacou pola calada, polas costas, os intereses de milleiros de ourensáns. Unha traizón a Ourense que pretende declarar nulas esas axudas e que milleiros de ourensáns en todos os concellos da provincia teñen que devolvelas nun momento tan difícil no que todas as axudas son poucas. Ourense non merece representantes políticos tan indignos e torticeiros. Non se pode xogar coa xente, na política non vale todo. A provincia de Ourense, as veciñas e veciños non se merecen representantes políticos tan sectarios
que poñen en risco axudas tan necesarias por puro interés electoral ou control dunha organización política, traicionando a quen reivindica a nobreza e dignidade do exercicio da política. Estar en contra de Ourense, dos seus autónomos, dos seus emprendedores, das súas empresas, é unha actitude que incapacita a calquera e define perfectamente a quen só pretende destruir. En virtude de todo o exposto, propoñemos ao Pleno do Concello de Allariz o seguinte acordo: exixir a dimisión como deputado provincial e como concelleiro de Ourense do portavoz do Grupo Socialista Rafael Rodríguez Villarino, xa reprobado polo Pleno da Corporación Provincial de Ourense en decembro de 2019 pola súa actitude destructiva, especialmente contra os autónomos e pemes da provincia de Ourense. Solicitar ao Goberno de España o cese do subdelegado do Goberno por actuar con subordinación ás decisións do seu superior xerárquico na organización política na que milita, causando inseguridade e potenciais efectos económicos adversos a milleiros de ourensáns e ourensanas e por quedar acreditada a falta de transparencia e ocultación de documentos nun procedimento administrativo que afecta gravemente aos intereses da veciñanza provincial. Dar traslado deste acordo ao Presidente do Goberno de España, aos alcaldes e alcaldesas de todos os concellos da provincia de Ourense, ao Presidente da FEN, ao Presidente da FEGAN, aos Presidentes das Confederacións Empresariais de España, de Galicia e de Ourense, aos Presidentes das Organizacións de Autónomos a nivel nacional, autonómico e provincial e a todas as asociacións empresariais de Ourense, tanto a nivel provincial e local, de calquera dos 92 concellos de Ourense. Por parte do Grupo Municipal do BNG ten a palabra para posicionarse sobre esta moción o Tenente Alcalde, primeiro Tenente Alcalde e portavoz do Grupo Municipal, Bernardo Varela. Como ben indicaba a voceira do Partido Popular, esta moción xa foi debatida no Pleno da Diputación Provincial e xa daquelas tiven a oportunidade de indicar que o noso entender se trata de unha moción absurda que reflexa perfectamente, por desgracia, o que esta provincia é para o Partido Popular, un campo de xogo que únicamente vale para recoller votos. Nunha provincia de Ourense, coas graves eivas que temos, moito máis alá do Covid-19, o PP presenta unha moción para reprobar a un representante do Partido Socialista que non vamos ser nós quen o defendamos, pero tampouco quen o reprobemos. Alá os representantes do Partido Socialista e os seus votantes saberán perfectamente se o señor Villarino o representa ou non. E tomarán as decisións que consideren ao respecto co seu respaldo ou reprobación, pero serán eles e non o BNG, como xa veñen de facer recentemente nas eleccións autonómicas. O que non pode este tipo de mocións é desviar a atención e que en vez de poñer un plan estratégico para a provincia en marcha, nunha provincia onde, por certo, a caída do número de autónomos de fevereiro de 2019 a marzo de 2020 foi de 360, isto é, de 23.800 a 23.264. Nunha provincia, a de Ourense, onde, según o informe de ATAS, a Asociación de Traballadores Autónomos, a reducción de 2015 a 2019 foi dun 11,7%, mentras no resto de Galicia a media foi do 6% e no Estado español somente do 1%. Isto é, un comercio pechado cada 2 días, e isto sin que tivera aparecido ainda desgraciadamente daquela pandemia do Covid-19. Estando isto claramente ligado, según a ACA manifesta, a un grave problema na expoboación, cunha reducción de 1.642 veciños e veciñas menos no 2019, que van a 28.000 menos na última década e a 37.590 habitantes menos dende o ano 2000. Por certo, todo isto mentras o Partido Popular dos señores Baltar e Feijóo levan desgobernando esta terra. E con todo isto acontecendo na provincia, onde fan e desfan, en vez de traer a este pleno municipal propostas para sacar adiante os veciños, os que nos debemos, o que se lles ocorre pedir a reprobación dun representante de outro partido político. Resulta algo vergonzante que non antepoñamos os intereses comuns e unir as forzas de todos e todas en favor de revertir a situación que xa ven arrastrando Ourense dende antes da crise Covid e traballar porque esta non afonde máis aínda a situación de abandono pola que xa estamos a pasar. En propostas de avance e busca de solucións atoparán o BNG e a este grupo de goberno. En tirarse lixo uns aos outros non conte con nós, xa hai bastante. Está claro que, aínda que 600 euros non van ser a solución aos nosos autónomos e pequenos empresarios, cando a situación é a que estamos a sufrir, calquera axuda, por pequena que sexa, aínda se falaba hoxe pola mañá no pleno da Diputación, seja benvido. O BNG confirmou co secretario xeral da Diputación Provincial que a cantidade disponible de fondos era suficiente para que todos os solicitantes, independentemente de que fixeran a súa solicitude antes do prazo legal ou dentro do mesmo, é suficiente. Isto é importante, dentro de que non deixa de ser unha cantidade pequena para a magnitude do problema.
Tamén resulta certo que semella que algún representante do Partido Popular tentaron vender por adiantado estas axudas publicitándoas dun xeito partidista, o que motivou que xunto cun erro humano por parte do persoal da Diputación se presentaran 638 peticións antes de prazo. Estas axudas estánse a tramitar con cartos de todos e todas e, polo tanto, non deberían acontecer certo tipo de comportamentos. Pero o BNG considera que neste caso todas as formacións políticas temos a obriga de estar por riba da liorta en mundo. E tamén temos a obriga diante da cidadanía de Ourense de sacar adiante propostas constructivas estratégicas que vayan moito máis alá dunha axuda de 600 euros lineais por autónomo. Cando o que necesitan eles, o que precisamos todos, é por en valor os infinitos recursos que ten a nosa provincia e parar a sangría demográfica e socioeconómica que padece. Traballemos en positivo. Pódense mobilizar moitos recursos e por en valor a nosa posición estratégica. Estamos obrigados, como representantes públicos, a evitar que a xente nova se vexa obrigada a emigrar, a que en Ourense non nazcan nenos e nenas. O BNG para iso está nas institucións, non para perder o tempo en mocións que, dende logo, como esta, non axudan en nada. En este caso entendemos que as posturas políticas do Partido Socialista e o señor Villarino serán xulgadas polos seus votantes. Señoras e señoras do Partido Popular, non fagan perder tempo a este pleno. Fagan propostas en positivo para solucionar problemas. Os que vimos arrastrando con estes 37.590 habitantes menos en 20 anos. Esos máis de 2.000 autónomos menos en 4 anos. E os retos a futuro que nos vai impoñer o COVID-19. Pero non desvíen a atención. O que hai que facer é traballar a favor de Ourense, de Allariz e de Galiza, e neso está o BNG. Neste punto si nos aturparán. Sinceramente, o señor Villarino, o Concello de Allariz, ni nos vai ni nos ven. O mellor sería máis acaído plantexar algo semellante co señor presidente da Diputación Provincial, que de xeito veterado furta os recursos que lhe corresponderían ao noso Concello nun reparto xusto dos fondos provinciais. Se este Concello estivera na provincia de Lugo, recibiría máis de 350.000 euros anuais do plan de cooperación, e xa non digamos os máis de 600.000 euros que recibiríamos de estar na provincia de Coruña, frente aos escasos 80.000 que recibimos en total da Diputación Provincial de Ourense. Seguramente isto ano tras ano faría que mudáramos de ver onde recortar a ver que servizos incrementar. Pero a pesar disto, o BNG entende que este tipo de propostas non son especialmente edificantes e por eso non as facemos. Axélenos a conquerir a Diputación Provincial un trato xusto para os cidadáns de Allariz e logo que cada concello xestione os fondos do plan único como o mellor considere e que os seus veciños, como o señor Villarino, os xulguen cos seus votos. A isto os emplazamos. Moitas gracias. Non sei se hai turno de réplica. Sí, mire, señor Bernardo, non estou de acordo que comparte do que vostede acaba de expoñer. Con outras cosas sí poderíamos estar de outras formas, porque é certo que non é prato de gusto ter ni que reprobar ni que pedir a dimisión un compañeiro dunha corporación. Pero usted e eu vivimos e sabemos do que estamos a falar. E mire, eu si estou defendendo os vecinos de Allariz con isto. Porque si isto houbera progresado, ou ese contencioso administrativo que penso que non chega a ningún sitio porque isto non chegou, progresase, dúcias de veciños deste povo terían que devolver esas axudas. E non están os tempos para iso. Porque isto pode levar un tempo, e imagínese con todo o que está aí, porque ahora estamos vivindo un pequeno espexismo desta terrible pandemia, deste momento caótico e brutal que estamos a vivir e que non sabemos que vai a pasar a partir de setembro, pero que me consta que a todos nos preocupa moito, e os autónomos e pymes máis, porque son os que teñen sobre as súas costas pois a cuchilla afiada de poder ter que cerrar os seus negocios, dependendo como está a avance. E me imagino que nesa situación ningún, por pouco que sexa, 600 euros pode non parecer moito, efectivamente non son moitos, e é certo que se fixo para que fose compatible con calqueras outras axudas. Pero imagínese en moitos deses casos que se visen abocados ao peche por esta situación, que dentro de 14 ou 15 meses tuvesen que devolver esos cartos. Así que con este tipo de políticas e con este tipo de mocións, aínda que non son especialmente do meu agrado, tamén estamos defendendo os vecinos de Allariz. E lle vou a decir outra cousa. Eu falaba na anterior intervención
da lealdade e altura de miras política. E tamén ya pido, cando vostede di que debemos presentar propostas que melloren a nosa calidade de vida ou a situación dos nosos autónomos ou pymes, vostede sabe que en xuntas de portavoces, que a alcaldesa está aquí tamén, fixemos propostas verbais e chamadas por teléfono, e sempre o dixen, vámonos a facer así, porque vostedes gobernan, e vostedes saben, ou tenen nos seus planes de goberno, o que mellor les parezca. Nos fixemos propostas verbais, se as queren por escrito, tamén as facemos. Non as fixemos por escrito porque creemos que non é momento de vender política, sino de arrimar o ombro. E aí sabe que ese é o tipo de política que eu fago e levo facendo moito tempo, por coherencia e por estar á altura das circunstancias, que non son fáciles para nadie, e que non é o momento de vir a dar leccións a nadie, e menos a quen temos a cabeza, nos dirixa onde nos dirixa, porque quen está a cabeza, tanto deste Concello como dunha Diputación como da Xunta de Galicia, é alguén que é elexido democráticamente por os vecinos e vecinas da circunscripción que sea. Neste caso, a alcaldesa de Madrid é a nosa alcaldesa, a miña tamén. E como miña alcaldesa, como alcaldesa dos membros do meu grupo político nesta corporación e como alcaldesa de todos os votantes, tanto do BNG, como do Partido Popular, como do PSOE, creemos que nos, esas propostas que vostede agora demandaba aquí, me gustaría que fose leal e recoñecese que si se fixeron verbalmente e se fixeron dunha forma constructiva. E se non podo decir cales son, se a alcaldesa quere, porque polo menos en varias conversas con ela, que tivemos, e yo agradezco, comunicación fluida durante todo o estado da pandemia, e é así como creemos que debe ser. Eu te fixen diversas propostas e hasta aí podemos chegar, si quere, que as poñamos por escrito. Nos non temos ningún problema en poñelas por escrito, porque seguramente estemos a tempo, porque todo isto está empezando. Pero sigo pensando que quen goberna é quen ten que tomar a decisión. Que nos fagamos propostas de forma leal non quere decir que non as fagamos. Que non fagamos ruido mediático non quere decir que non traballemos ou que non pensemos nos nosos veciños. Quero que iso tamén quede claro, porque pode levar lugar a confusión e non é un momento para iso, neste momento. Moitas gracias. Bueno, turno de réplica por parte do portavoz do Grupo Municipal do BNG. Breve, por favor. Sí. Nos, creo que desde a alcaldía así se fixo en todo momento, ademais sabido, tanto respecto da voceira do Partido Popular como da voceira do Partido Socialista, se fixo sempre fincapé en que boa parte das medidas que estábamos a tomar, lóxicamente a responsabilidade do grupo de goberno, para eso é o grupo de goberno, pero que se tomaban en consonancia cos dous partidos, neste caso da oposición. E ademais, recalcouse eso efectivamente porque creo que é unha imaxe positiva de cada cidadano. Isto é unha cousa. Outra cousa é que vostede sabe que esta petición que eu traslado aquí de fondos da Diputación Provincial, que é algo que ben reiterado desde moito antes do COVID-19, que é algo que se ten producido nas outras tres provincias galegas, que a única que non existe un plan único é a provincia de Ourense, e que é algo que ademais cando a nosa alcaldesa ten oportunidade de ir ás reunións da FEGAM, pois lle aseguro que lle choca aos alcaldes xa non do Partido Socialista do Bloque Nacionalista Galego das outras provincias, sino os propios alcaldes do Partido Popular, porque non entenden como esta provincia pode funcionar aínda nesta outra dinámica. E é certo que iso tamén é defender os nosos cidadáns, posto que eses fondos é de xustiza que se repartan, xa digo, haberá uns fondos que, lóxicamente, o señor Presidente da Diputación Provincial poda dispoñer deles discrecionalmente dentro da legalidade para aqueles proxectos que considere máis importantes, pero tamén é lóxico que unha boa parte dos fondos da Diputación Provincial, como se fai nas outras provincias, independentemente de quen goberna neses concellos, vayan con uns criterios obxectivos que marcou a FEGAM para todos e todas. É dicir, non é algo que nos estemos inventando na provincia de Ourense. A partir de aí, neste caso eu o que pido, de feito iba a haber unha moción hoxe pola mañá, como ben saben, no pleno da Diputación Provincial, que desgraciadamente despois non se pudo debatir,
porque se puso indisposta a persoa que a presentaba, pero bueno, que eso tamén é defender os intereses dos vecinos e das veciñas de Allariz. E, de logo, creo que en eso tamén deberíamos estar todos unidos, sin dúbida ninguna. Nada, Non sei, alguna cuestión? Bueno, pues damos por concluído este debate da moción presentada polo Partido Popular, anunciando, bueno, pues, que non pode haber un voto favorable por parte do Grupo Municipal do BNG por todos os argumentos, todas as cuestións que pasou a expor o noso portavoz municipal, e, por tanto, bueno, pues sometemos a votación a aprobación da moción do Partido Popular para exigir a dimisión do deputado Rodríguez Villeriño. Votos a favor, votos en contra. Pois non se aproba a moción polo voto en contra do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Punto número 7, moción do PP presentada para instar ao Goberno de España a non apropiarse dos recursos das entidades locales. Ten a palabra a portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular. Desde el inicio de la pandemia provocada por el virus del COVID-19, las entidades locales pusieron en marcha medidas, adelantándose en muchos casos a las decisiones tomadas por el Gobierno central para contener la expansión del virus y preservar la salud de empleados públicos y vecinos. También fueron pioneras en poner en marcha medidas para paliar los efectos de la crisis sanitaria, social y económica derivada de la pandemia. El extraordinario esfuerzo realizado por los gobiernos locales no se ha visto correspondido por el Gobierno de España, que no ha destinado un solo euro a apoyar a las entidades locales en su lucha contra el virus y las negativas consecuencias del mismo. La única medida que ha tomado el Gobierno central es permitir que las entidades locales puedan gastar una pequeña parte del superávit generado en 2019 para atender gastos urgentes derivados de la puesta en marcha de medidas sanitarias, sociales y económicas, así como para financiar gastos de inversión en vehículos eléctricos o con etiqueta medioambiental CO o ECO. Una medida que es una medida trampa e insuficiente. Trampa porque no supone una financiación adicional, sino que las entidades locales hacen uso de sus ahorros, porque no se ha suprimido la obligatoriedad de cumplir todos los requisitos establecidos por la Ley Orgánica de Estabilidad Presupuestaria y Sostenibilidad Financiera y, por tanto, impide a muchas entidades locales hacer uso del superávit o les obliga a amortizar deuda deteniendo recursos en la lucha contra la pandemia y los efectos de la misma, y porque además el Gobierno establece en qué pueden gastar o no su dinero, el dinero de todos los vecinos de las entidades locales. E insuficiente porque el porcentaje aprobado es ridículo para atender no solo las actuaciones urgentes, sino todas las medidas que las entidades locales han puesto en marcha y deberán seguir poniendo en marcha en los próximos meses para garantizar la salud y el bienestar de sus vecinos. Ante esta situación, las entidades locales de todo signo político, a través de los órganos de la FEM y de los legítimos representantes de los españoles en el Congreso de los Diputados, han solicitado en reiteradas ocasiones durante los últimos meses al Gobierno de España medidas como flexibilizar la regla de gasto y el resto de reglas contenidas en la Ley Orgánica de Estabilidad Presupuestaria y Sostenibilidad Financiera para que todas las entidades locales puedan disponer del 100% de los remanentes de tesorería, que son sus ahorros, los ahorros de sus vecinos generados durante los últimos años para implementar aquellos servicios y medidas que permitan actuar primero contra la pandemia y después contra la crisis sanitaria, social y económica que deriva de la misma, sin poner en riesgo la capacidad financiera de la entidad local y siempre en coordinación con las comunidades autónomas y el Estado, de forma que su utilización para los fines descritos no compute en el ejercicio 2020 para el cálculo de la regla de gasto y la estabilidad presupuestaria. La transferencia de una parte proporcional de los fondos europeos que reciba España a las entidades locales para poder compensar el impacto del COVID-19 en sus ingresos y los gastos presupuestarios. Prorrogar los plazos para que las entidades locales puedan ejecutar las inversiones financieras sostenibles financiadas con cargo al superávit de 2018 o 2019, dado que la suspensión de plazos administrativos como consecuencia del estado de alarma ha provocado que muchas de ellas no finalicen en 2020. La creación de un fondo de 5.000 millones en ayudas directas e incondicionales a las entidades locales y de fondos específicos por valor de 1.000 millones de euros para compensar el déficit en los servicios de transportes públicos y para cubrir el coste de la colaboración de las entidades locales en la gestión del ingreso mínimo vital. Ninguna de estas peticiones ha tenido respuesta por parte del Gobierno de España. Un gobierno que en el mes de marzo, según pudimos conocer por la prensa, estaba estudiando confiscar el superávit generado en 2019 por las entidades locales, así como los recursos que las mismas tienen en entidades bancarias y que ahora pretende apropiarse de los ahorros municipales mediante un chantaje inaceptable a todos los ayuntamientos y diputaciones de nuestro país. El Gobierno pretende que los ayuntamientos y diputaciones españoles le prestemos la totalidad de los ahorros acumulados durante los últimos 8 años y a cambio solamente se nos permitirá gastar durante los próximos 2 años una tercera parte de un dinero que es de nuestros vecinos
y exclusivamente en aquellas actuaciones que previamente ha definido el Gobierno. El resto del dinero prestado será devuelto por el Gobierno a lo largo de los próximos 10 años, aunque la propuesta excluye el calendario de pagos, lo que supone que las entidades locales no podrán utilizar la totalidad de sus ahorros durante la próxima década y, por lo tanto, la asfixia financiera de los mismos. Además, en la propuesta que hemos conocido se incluyen varias de las medidas solicitadas por las entidades locales en estos meses que solo se pondrán en marcha si previamente se acepta prestar la totalidad de los ahorros del municipio o provincia del Gobierno. En resumen, una propuesta que esconde un chantaje inaceptable y que podría vulnerar los artículos 137 y 142 de la Constitución española, que consagran los principios de autonomía y suficiencia financiera como base de gestión de las entidades locales, así como varios preceptos de la Ley Reguladora de las Bases de Régimen Local. Por lo expuesto, el Grupo Municipal Popular del Ayuntamiento de Allariz presenta la siguiente propuesta de acuerdo. Manifestar el compromiso del Ayuntamiento de Allariz con la Ley de Estabilidad Presupuestaria y Sostenibilidad Financiera como herramienta que garantiza el correcto funcionamiento de las finanzas locales, que ha permitido a muchos ayuntamientos de España generar los ahorros que ahora reclama el Gobierno de la Nación. Y el profundo rechazo de este ayuntamiento a cualquier medida tendente a apropiarse los ahorros acumulados por los vecinos de los municipios españoles, tanto de forma directa como vía suscripción de préstamos de las entidades locales al Estado a devolver a largo plazo. E instar al Gobierno de España a respetar y garantizar la autonomía que la Constitución española y las leyes otorgan a las entidades locales para la gestión de sus recursos, para la gestión del dinero público, que es de todos y cada uno de los españoles y no de un gobierno en concreto. Atender las demandas de las entidades locales, especialmente la referida a la flexibilización de la regla de gasto y el resto de reglas contenidas en la Ley Orgánica de Estabilidad Presupuestaria y Sostenibilidad Financiera, para que se puedan disponer del 100% de sus remanentes de tesorería para la lucha contra los negativos efectos del COVID-19. Que si se plantea modificar alguna de las leyes que afectan a la autonomía, Hacienda o estabilidad financiera de las entidades locales, valide dichas modificaciones en el Congreso de los Diputados o ante los órganos del Gobierno de la FEM, legítimos representantes de las entidades locales y de los españoles. Y que el Ministerio de Hacienda cumpla con la totalidad del acuerdo consensuado por todas las fuerzas políticas, incluido el Partido Socialista en el seno de la Federación Española de Municipios y Provincias. Y ha trasladado este acuerdo al presidente del Gobierno, a la ministra de Hacienda, a la ministra de Política Territorial y Función Pública, a los portavoces de los grupos políticos del Congreso y del Senado y de las Cortes, al Parlamento de Galicia y a la Junta de Gobierno de la FEM. Ben, pues eu creo que en esta moción efectivamente hai moitos puntos nos que podíamos estar de acordo. Eu creo que nesa proposta inicial que estaba barallando o Goberno Central había unha postura tremendamente perversa que está, bueno, pues fundamentada sobre todo en que sexa únicamente a Administración Xeral do Estado a que poda incrementar a súa débeda, ao mesmo tempo que ata o resto das administracións, en este caso as administracións locais, para que non podan facelo e, polo tanto, ter todo o marxen de maniobra que pode dar para a presentación de contas ante os socios da Unión Europea, bueno, pues ligadas eso, pues a unha mordaza por parte das administracións locais e, sin embargo, un incremento desa débeda e a uns márgenes maiores, por lo tanto, para a administración xeral. É perversa tamén, non só porque se reserva esas facultades para eles, sino porque, bueno, pues fruto da chamada popularmente coñecida como Lei Montoro, pues pretendía unha incautación de unhos fondos que son propios dos concellos e que o lóxico que sexan os concellos os que podan dispor desos recursos que son frutos tamén, bueno, pues do aforro que foron xenerando durante estes anos e que, por tanto, que deberían ter en función da autonomía municipal que se supón, ainda que só se supón, ahora desde fai uns anos, por desgracia, que os concellos temos os que podan facer disposición desos recursos. Pero ao mesmo tempo, ainda que en eso poderamos estar de acordo, creemos tamén que esta moción é unha moción que está cargada de partidismo e non dunha visión institucional por varios motivos. O primeiro deles é, aquí só se fai mención e con algunhas afirmacións nas que nós non podemos estar de acordo a qual é o papel da Administración Xeral do Estado nesto, con afirmacións como el extraordinario esforzo realizado por los gobiernos locales no se ha visto correspondido por el Gobierno de España, que no ha destinado un solo euro a apoyar a las entidades locales. En realidade, nin a Administración Xeral, nin a Xunta, nin da Diputación, bueno, máis que esos 1.300 euros que recibiremos, aportaron financiación para as entidades locales. Eu creo que non só iso, sino que neste caso o Goberno Central, ademais, eu non creo que sexa un alumno aventaxado, sino que incluso podería impartir algún máster o Goberno da Xunta de Galicia, porque en algunha afirmación que se fai aquí, como
Una medida que es una trampa, que es una medida trampa e insuficiente. Trampa porque no supone una financiación adicional, sino que las entidades locales hacen uso de sus ahorros. Cuando nos estuvemos en pleno estado de pandemia, pues asistindo tamén a rodas de prensa e a notas de prensa por parte do goberno galego nos que se nos facía publicidade da aportación que se iba a facer ás administracións, o que se estaba facendo de liquidez ás administracións locales, cuando esa en realidad era, son os fondos, foron os fondos de cooperación que están aprobados desde a década dos 90 entre a Xunta e a FEGAN, e, por tanto, ningún euro máis que aqueles fondos e ni siquiera anticipados. E, por tanto, estábase facendo publicidade dunha aportación de liquidez ás entidades locais que non só non era certo, sino que, bueno, pois eu creo que se fixo xa unha clara precampaña electoral, non? Eu creo, ademais, que hai cuestións nas que, e que están, bueno, pois no fondo de todo isto, nas que non podemos estar de acordo, porque nos estamos claramente en desacordo coa Lei Orgánica de Estabilidade Presupuestaria e Sostenibilidade Financiera e estamos solicitando, tanto a través da nosa representación no Parlamento Galego, a través da nosa representación no Congreso dos Diputados, a través da nosa representación na propia FEGAN e en todos os organismos nos que estamos, que non haxa unha flexibilización desta lei e, por tanto, neste caso, bueno, que pode ser a regla de gasto ou remanentes de tesourería, sino que o que haxe é unha derogación desta lei. Nos creemos que esta lei debe derogarse e é algo que, por coherencia, eu creo que debemos seguir mantendo, porque o feito de que se aprobara esta lei supuxo, bueno, son os prexuicios para os concellos que, vamos, tan lesivos como, bueno, que agora se acumulan no que ten que ver cos concellos galegos, esos 890 millóns de euros que deberían estar en mans das entidades locales para poder realizar os seus programas e as súas inversións, e en lugar de facelo, bueno, están na situación na que están agora mesmo. Estamos en desacordo tamén porque en esta moción non se fai ninguna mención a que os concellos galegos recibimos unha media de 50 euros menos por habitante do que reciben en outros lugares, e, por tanto, cando falamos de financiación local, o que debemos falar é dunha financiación local acorde ás necesidades que os concellos temos para financiar os servicios que prestamos e as inversións que necesitamos, e, por tanto, unha reforma en profundidade da lei de financiamento local e non unha flexibilización dunha lei que eu creo que claramente perxudica os intereses dos concellos. Eu creo que, boa parte dos concellos, a inmensa maioría dos concellos, tense manifestado en contra dos criterios que debemos cumplir en base a esta aprobación desta lei, que, por lo tanto, se escoitáramos a reclamación unánime, eu creo que prácticamente unánime, de todos os concellos, independientemente do signo que teñan, deberíamos estar atendendo ahora unha derogación desa lei Montoro. Hai unha cuestión tamén importante para nós, e que, aquí se fala nesta moción en varias ocasións da FEN e dos acordos ca FEN, e nós tamén é verdad que solicitamos, e na última reunión do Consello Federal volvimos a solicitalo aí outra vez, que non sexa a FEN a que nos represente, senón que sexa a FEGAN directamente a que poda negociar co Goberno do Estado as condicións de financiación das nosas entidades locais. E facémoslo así non por unha cuestión partidista, senón porque tal e de acordo como se ten aprobado nos relatorios da propia FEGAN, na súa Asamblea Xeral, os concellos galegos temos unhas características propias que teñen que ver coa dispersión e que teñen que ver co avellentamento da población, que necesita, por lo tanto, ter uns mecanismos de financiación tamén adecuados a esas circunstancias que se dan aquí, que, por lo tanto, coa representación que temos agora a través da FEM, non se ten materializado ninguna destas peticións ante o Goberno Central. Creemos, ademais, que esta moción debería vir acompañada tamén dunha vontade por parte da Xunta de Galicia e da Diputación Provincial tamén de facer unha aportación para os concellos e non só pedir ao Goberno Central, porque nós estamos de acordo, lóxicamente, en pedir, pero tamén creemos que os demás deben facer tamén os deberes, porque nos parece que todo malo sexa de Madrid e todo bo sexa de Santiago ou da Diputación Provincial, non ten moito que ver coa realidade, non? E, por tanto, nos preferiríamos que a moción que se presentara aí, tanto no apartado 1, no punto 1, se non recordo mal agora, no punto 1, establecer aí a derogación desa lei Montoro, e, por tanto,
si se eliminara ese compromiso do Concello de Allariz a cumprir unha lei de estabilidade presupuestaria ca que non estamos de acordo, por tanto nos parece complicado poder chegar a ese compromiso. Nos parece tamén que se fala de flexibilización e que nós estamos falando, como decía, pues claramente de derogación desa lei, e como decía no punto 5 se establece tamén en esta proposta de acordo se recoñece a FEM como representante cando nós estamos solicitando que a representación sexa da FEM. Por estes motivos, da FEGAM, perdón, por estes motivos non podemos aprobar esta moción no término que se presenta. Si cambiaran, pues efectivamente, na proposta que nos facíamos aquí, o apartado se eliminara o apartado número 1, a proposta número 1, con ese compromiso do Concello de Allariz para a lei de estabilidade presupuestaria. Si se variara este punto número 4 e en lugar de flexibilización faláramos de derogación, e si asumíramos, en la que aí tamén estamos dispostos a recoñecer ou a aportar, ou a flexibilizar a nosa postura no que ten que ver ca FEM para poder facer a aprobación da moción, pero insistindo que nós creemos que a representación ten que ser para a FEGAM, estaríamos en disposición de aprobar a moción, pero que nos parece que ni ese compromiso ni esa flexibilización podemos aprobar a nós porque estamos defendendo xusto o contrario. Moi ben, pois para tampouco a carga non facía falta forxas, señora alcaldesa. Vou dicir unha cousa, mire, nas partes expositivas das mocións, evidentemente, nos facemos sempre, cada grupo político fai o seu posicionamento político. Nos temos apoiado moitísimas mocións presentadas por o seu grupo grupo político, obviando absolutamente o que poñen na parte expositiva, porque choca frontalmente coas nosas políticas e centrándonos nas propostas de acordo que é o que importa nas mocións. Entón, mire, é unha cousa moi sinxela. O sea, aquí ou estamos de acordo con que o Estado español se apropie dos recursos das entidades locais ou non. Vostedes queren apoiar que se apropien dos recursos das entidades locais. A mellor a vostedes non é o mismo, porque precisamente a usted pouco lle importa, porque non ten ese problema. Como non ten remanentes nin superávits que lle poidan apropiar, porque o que ten é débeda, a mellor lle importa pouco, pero é duro que lle importe tan pouco. E lle digo máis, non teria ningún problema en eliminar o primeiro párrafo. Quero eliminarlo. Eliminámoslo, non hai ningún problema, de ninguna maneira vou eliminar a FEM, porque nos representa en todo o país. Quere añadir a FEGAM? Pois FEM é FEGAM. Non teria ningún problema, pero a FEM non a vamos a eliminar, porque é que a representación de todas as entidades locais en todo o país. E aquí temos que pensar en conxunto, porque non decidimos nos solos. E isto se trata do que se trata. O sea, neste momento, quen está amenazando as entidades locais de apropiarse dos nosos aforros, dos cartos dos nosos veciños, é o Goberno do Estado, nin é a Xunta de Galicia, nin é a Diputación de Ourense. Entón, por iso digo que para tan pouca carga non facían faltar forzas nin darlle tantas voltas. Dispostos estamos, que quere eliminar ese párrafo? Por esta portavoz non vai a ter problema. Que evidentemente ustedes como Bloque Nacionalista Galego, non son Partido Popular, que nas partes expositivas vamos a estar nas antípodas sempre, pero que temos que ter altura de miras neste momento, e máxime alguén que está ao frente dun concello como vostede neste momento. A altura de miras ten que estar por a altura das ideas políticas. E se quere añadir FEGAM e FEM, añadímola, pero non eliminamos FEM, e senón, pois queda como está, que é o que nos presentamos e xa está. Vamos a ver, eu creo que o que expuxen era precisamente eso, que nós non estamos de acordo con moitas cousas que se dicen na parte expositiva, pero eu creo que na proposta que eu fixen parei claramente dos puntos en concreto que nos propomos transaccionar en esta moción. En concreto son a eliminación do punto número 1, no que fala do compromiso do Concello de Allariz coa lei de estabilidade presupuestaria, que lógicamente non temos compromiso con unha lei que non estamos de acordo, e por tanto manifestar o noso compromiso nos parece un pouco absurdo, non? Despois, eu falaba do punto 4, porque nos falamos de derogación e non de flexibilización. E eu creo que esa é a cuestión fundamental que hai ahora mismo entre a postura que ten o Partido Popular con respecto á lei de estabilidade orzamentaria que temos nós, que nos pedimos a derogación desa lei e non a flexibilización desa lei. E no que ten que ver coa FEGAM e coa FEM, eu xa dixen que nos aí estábamos dispostos a flexibilizar a nosa postura para poder facer a aprobación, porque ainda que nos defendemos que sexa a FEGAM, pero non por unha cuestión de que seamos o Bloque Nacionalista Galego, digo, sino porque en función, e en base ás ponencias que se aprobaron, os relatorios que se aprobaron na Asamblea
da FEGAM, nos pedimos unhas especificidades no que ten que ver coa financiación que son propias de aquí que non teñen que ver cas que solicitan outros, e por tanto nos parece que debe haber esa interlocución, pero non temos ningún problema, e aquí efectivamente solventalo así, e xa os expresei antes. Pero o problema fundamental está que nos solicitamos a derogación e non a flexibilización, e independientemente de que estemos de acordo en que efectivamente non deben incautarse estos fondos por parte do Estado, tamén é verdad que eu creo que en base ás últimas noticias que teñamos eso non vai a suceder, pero bueno, que é unha incógnita que temos tamén encima da mesa e que, por tanto, a nosa postura é firme, e de feito creo que fomos os primeiros que na FEGAM presentamos unha proposta para que se aprobara unanimemente neste sentido por parte da propia FEGAM e que se trasladara a FEM e que se trasladara ao Goberno Central, pois lóxicamente estamos comprometidos con eso independientemente de que o Concello teña remanente ou non o teña, non? Pero eu creo que a cuestión fundamental está precisamente en eso, na derogación e non na flexibilización. Mire, non vou aceptar o tema da derogación e le explico por qué. Se esa lei motor non hubiera existido, o Concello de Allariz non estaría hoxe en situación que non é bollante, pero na que se atopa. Porque eu recordo que no ano 2008 e 2009 que boa foi a lei Montoro para o rescate do Concello de Allariz, por exemplo. Cando falamos de flexibilización é un tema claro. Estamos vivindo un momento que estamos a vivir. Se nos derogamos esa lei a donde podíamos, se non se hubiera posto en marcha, todos sabemos como estábamos nos anos da crisis económica anterior, donde era todo un despropósito de gasto e había que tomar medidas para facer contención e pagar a todos os nosos autónomos e pagar o que debíamos e non ir a un rescate da Comunidade Económica Europea. Esta lei, con luces e sombras, salvounos. Efectivamente, agora, neste momento, ao mellor neste momento, mire, xa non son capaz de valorar este momento. Igual fai uns meses, pois xa, bueno, podía falarse de flexibilización e de ir levantando a man e permitir que os concellos gastasen o que non estaban podendo gastar. Efectivamente, parecía que todo isto iba ben, íbamos encarrilados e agora nos pegamos outro tortazo brutal con esta pandemia que non sabemos onde vamos a chegar, co que eu entendo e o noso grupo entende que algo de control desta forma ou doutra forma, que non se propuxo outra por lo de agora, ten que haber. Por eso falamos de flexibilización e non de derogación, porque creemos que non é un momento para derogar. Se ustedes querían outra moción, habela presentado, era o momento, este é o momento de perigo que estamos a correr. Hoxe mesmo había unha asamblea da FEM convocada, que se desconvocou 10 minutos antes, porque o Partido Socialista quedou solo, porque incluso Podemos o abandonou. E entonces esperan o lunes a ver si nestes días logran apoios para roubar os cartos de todos, porque é o que se trata, levarnos os cartos de todos. De todos. Entonces, isto non ten... Está como está. Eu, o punto 4, derogación, non o vou aceptar. Queda en flexibilización, si o aceptan ben, e se non, pois esta é a moción, voten en contra, e voten en contra de todos os intereses de todos os veciños e de vostedes mesmos como esencia que son, porque son é que é a alcaldesa dun concello, e que vostede ten que pensar non no que lle interese nun momento dado e puntual como partido político, sino no interés xeral da situación que estamos a vivir. Entonces, bueno, alá vostede. Eu creo que precisamente porque estamos pensando efectivamente no interés xeral estamos pedindo a derogación desa lei, como decía, e non a flexibilización. Eu creo que se hai algo que ten quedado claro tamén, e que, bueno, pues a postura non só deste grupo municipal do BNG, senón a postura do BNG, pois ten sido claro con respecto a isto e as nosas posicións tanto no Congreso dos Diputados como no Parlamento Galego como na Xunta como na Executiva e na Consello Federal da FEGAM tamén ten sido claro. E tamén digo unha cuestión a este respecto. Os últimos acordos no que tiña que ver co Consello Federal respecto a este punto, en realidade, o problema nunca estuvo na postura do BNG, sino o problema estuvo na postura do Partido Popular e do Partido Socialista en esa negociación na propia FEGAM para trasladar ese acordo, porque desde logo a postura do BNG foi clarísima e sin ningún tipo de ambigüedade. Se foi necesario pospor algún desos acordos, desde logo non foi por culpa do BNG, que se mostrou claramente partidario e claro, non só ca derogación, sino tamén ca oposición a posible incautación. Pero o que sí que nos está pedindo é algo contrario
e, por tanto, que entraría claramente en contradicción co que estamos pedindo, que é esa derogación desa chamada lei Montoro, e, por tanto, sí que aí nos outros puntos podemos transaccionar e podemos chegar a esos acordos que estábamos mencionando agora, pero, desde logo, o que non podemos pedir é que non se faga a derogación desa lei, lóxicamente. Sometemos a votación, votos a favor da moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular. Votos en contra. Pois non se aproba a moción polos votos en contra do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Non hai ningún rogo ni ninguna pregunta presentada por escrito, non sei se hai verbal. Bueno, eu iba a facer un rogo e eu vou a facer, vou intentar que sea rápido, que agora vou a facer todos. Nas votacións cabe a abstención e sempre salvaguarda de outra maneira, non lo digo. E despois o seguinte rogo era en relación que no último pleno, cando falamos en relación coa feira, falamos da ordenanza e vostede nos decía, bueno, que naquele momento era un pouco precipitado e ademais non era caído facer un pleno, nunca se había feito e nos estábamos de acordo durante unha campaña electoral e que probablemente para este pleno do mes de xullo xa se nos habría enviado ese borrador que decía vostede que estaba feito aos grupos para poder facer alguna aportación se considerábamos oportuno ou acaído e nin temos borrador, nin sabemos nada, nin pleno de xullo terminou, en agosto non hai pleno, co cual tarde vemos esa ordenanza encima da mesa que entendo tamén que non pasaría nada, pero bueno, non pasaría nada de forma administrativa, porque a ordenanza, vale, facemos este ano e o adecuado é que entre en vigor en un ano natural en curso, entón que entre en vigor en 2021. Pero si é caído ponela sobre a mesa porque as cousas non van ben, o tema da feira é evidente que non van ben, estamos en agosto, non temos feira, nin visos temos de caímos a ter, e creo que canto antes estas cousas serias estén sobre a mesa e estén aprobadas, estén claras para todos, mellor para todos, polo menos deixa de haber tanta controversia, conflicto e tantos presuicios como se están a provocar. A partir de aí, eu xe vou a obviar, porque o señor secretario nos pediu, por favor, que fósemos un poquinho breves, porque, bueno, vai recibir parte da súa familia, que me imagino que, como todos, ten moitas ganas, seguramente leve moitos meses sin haber, e vou eliminar as miñas preguntas e nos recibimos tanto o Grupo Socialista como o Grupo Popular ayer, non sei se o de mirar, recibimos un correo no que se nos enviaba estas preguntas porque non podía haber público e os formulan de parte dos vendedores ambulantes, nos lo envía representantes ou portavoz dos vendedores ambulantes que veñen á Feira de Allariz e eu as vou a trasladar no seu nome. A primeira pregunta ten que ver, vou a lelas literalmente porque efectivamente non son miñas. Dicese tanto... Un segundo solo. É para que as conteste agora? Sí. Sí, vale, eu vou a tomar nota delas. Entón, eu non as teño. Vale, penso que sí que as pode contestar e senón que as contestará como vostede considere oportuno de facer. Dicese tanto pensa no ben de Allariz, pensa que unha feira con pasillos dun 80 de ancho é seguro neste tempo de pandemia? Refírese, como é lóxico, ás calles do noso casco que, bueno, teñen algúns lugares, eu aquí non opino porque como non teño claro todos os espazos que se habilitan, os que coñezo si me parece que teñen ese ancho suficiente, pero non sei se hai máis, entonces eu lle traslado esa pregunta. A seguinte pregunta é: pode explicar os motivos polos cales non convoca a mesa local de comercio e tampouco a xuntanza onde estiveran representados todos os sectores directamente relacionados coa feira? Si é certo que xa vai máis dun mes que se meteu un escrito por parte deste colectivo que vostedes tamén nos fixeron chegar e na que pedía que creo que en dúas ocasións se pediron que se convocase a mesa local de comercio e en outros se pedía que se convocase a mesa local de comercio, que se revise tamén con todos os grupos da corporación e representantes de comercio de hostelería e demais, e todavía non tuvo a ben de facer esa reunión. Entonces aí sí que tamén a nos gustaría por que non estamos tendo eses encontros para intentar tirar para adiante. A terceira pregunta é: pode enumerar públicamente que son as persoas ou empresas que necesitan favorecer co cambio de días da feira?
Non sei se queréis respondendo algunhas preguntas. A carta pregunta dice: pode explicar por que non se pode deixar a feira quincenal do 1 e do 15 e facer un mercado semanal acorde coa reserva da biosfera e coa imaxe da Allariz? E a quinta, pode dicirnos os aquí presentes cantas xuntanzas tivo co sector dos feirantes? E a sexta, cales son as propostas que lle fixeron os feirantes? Nada máis. Sí, pode quedarse con elas. Bueno, isto daría para un pleno. Por orden, vamos a ver, lo que ten que ver con ordenanza. Efectivamente, nós en aquel momento estábamos ca redacción dunha ordenanza, bueno, e estamos traballando no borrador dunha ordenanza, pero tamén é verdad que nos dimos máis tempo por unha cuestión que nos parecía importante, e é que a medida que se vai avanzando en este, que vamos encontrando problemáticas e escollos son isto, nos parece que debe haber, bueno, pues modificación sobre esa idea inicial, para que podan contemplarse casuísticas que inicialmente pensábamos que non iba a ser necesario plasmar na ordenanza, e que a vista do que está sucedendo agora, pues sí que parece que efectivamente pues vai haber que ser un pouco máis exhaustivo no que ten que ver coa propia ordenanza, e por eso pues, nos dimos un pouco máis de tempo para ver, bueno, pues en función de todas estas casuísticas, cuestións que incorporábamos, e tamén porque na reunión que tuveramos de xunta de portavoces, os acordos que tomáramos era que houbera un período transitorio que fora hasta final de ano, e que, por lo tanto, con ese período transitorio que non te deixaba aquí a carpeta, non recordo o día que foi aquela reunión, que teño aí apuntado, pero bueno, e, por lo tanto, que ese período transitorio que permitira, bueno, pues que os feirantes non tuveran non só eso, pues que cambiar desde a aprobación da ordenanza, sino que, bueno, pues que nos permitira, pues tanto para os vendedores que estaban instalados como para algúns dos cambios que se plantexaban, bueno, pues que pudera haber ese período transitorio, ¿no? Por tanto, efectivamente, por eso se demorou un pouco máis, e aí nosa idea sí que, bueno, pues no mes de setembro, que este a disposición dos grupos esa ordenanza para poder estar traballando nela e ver, bueno, pues o momento da aprobación desa ordenanza, e se facemos, bueno, pues en función do traballo que teñamos, pues a que pleno se pode dar, ¿no? Con respecto ás preguntas que formulan os vendedores, eu creo que, bueno, a imensa maioría delas, salvo algunha que claramente ten unha intencionalidade que podería calificar, pero que me vou a forrar e que, por tanto, que ni siquiera vou a contestar, non? Eu creo que todas e cada unha delas foron contestadas nas múltiples reunións que tuvemos con eles, non teño a carpeta ahora aquí, pero facendo memoria ahora mismo, podo contabilizar 1, 2, 3, 4, 5, 6, pois como 7 reunións mínimo tivemos por representantes do sector da alimentación, con outros vendedores que non estaban de acordo ca postura dos representantes e, por lo tanto, con representantes, con vendedores a título individual, por sectores, que dicir que son máis de 7, creo que as reunións que xa tuvemos aquí con eles, non? Os motivos polos cuales se cambia a feira, eu creo que xa se deron a coñecer desde o primeiro momento, e o demos despois da primeira reunión da xunta de portavoces, que dimos a conocer aos medios de comunicación e dimos a conocer a eles, se explicou qual era o análisis que facíamos nós das feiras, e, por tanto, que era o que nos levaba a facer esa variación nas feiras, e, por tanto, que dicir que eles, bueno, pues podan pedir que nos leva a eso, saben perfectamente o que nos leva, porque se así explicou en reiteradas ocasións a eles, non? Como decía, non vou a contestar a que persoas ou empresas necesito favorecer co cambio de datas das feiras, porque considero que é unha pregunta, lóxicamente, vamos, que non é procedente e que esconde, bueno, pues é unha intencionalidade de, bueno, por dudas sobre cual é a intencionalidade desto, cando eu creo que a intencionalidade quedou ben clara e patente. Eu creo que, ao mellor, en lugar de todo isto, ao mellor deberían plantexarse tamén por que están amenazando aqueles comerciantes que están registrando e xa son un número importante os que querían abrir este sábado, os que mañá querían instalar o seu posto e que tiña que ver con o sector da alimentación, con pulpeiras, con toldos, e querían mañá instalar os seus postos, e fruto da reunión que mantuveron esta mesma semana, pois chamaron e puxeronse comunicación con nós, le vamos falado todos estes días a través da propia Concellera de Promoción Económica, e, bueno, pois nos fixeron chegar que nos atrevían a montar por as amenazas que estaban recibindo, e que, por lo tanto, bueno, pues que a ver se para a semana que ven montaban o posto, pero que esta semana que nos atrevían a facelo.
Cando tuvemos coñecemento desas amenazas que se estaban vertendo sobre os vendedores que estaban presentando a solicitude de renovación, puxémonos en contacto co sarxento da Guardia Civil aquí para asegurar que podía haber un montaxe dos postos para este sábado, de todos os que renovaron a súa solicitude e daqueles que en principio dixeron que non lles daba tempo de traer esa documentación, pero que querían instalarse igual e que se podían presentar no plazo que vai hasta o 7 de agosto, e que dixemos que por suposto que sí, que podían traerla ese mismo día. Bueno, pues como dicía, nos puxemos en contacto ca Guardia Civil. A Guardia Civil vai a ter un número importante de efectivos aquí para que pudera desenvolverse esa montaxe, pero finalmente os vendedores que iban a facelo decidiron que, bueno, pues que non querían montar custodiados pola Guardia Civil, porque había coincidencia tamén con outras feiras e, por lo tanto, bueno, pues que lles parecía que era máis sensato e máis prudente non facelo, a pesar de que iso daña claramente os seus intereses económicos, non? E, por lo tanto, bueno, creo que a mellor deberían ser eles os que deberían explicar por que están amenazando aqueles feirantes que sí que queren instalarse, que sí que queren por ese posto, non? Creo que quizá esa sería unha pregunta máis interesante, porque é verdad que eles non están de acordo ca proposta que desde este Concello fixo, ca modificación que fixo e cas múltiples explicacións que xa se lle deron, pois efectivamente deberán tomar decisións empresariales eles, pero desde logo non amenazar, non? No que ten que ver cas propostas que nos fixeron os feirantes, pois é verdad que aí teño moi pouco que decir, porque salvo que subvencionáramos as pulpeiras para que viñeran todo o ano, ou salvo que non modificáramos nada, ou unha proposta que pasaba por manter a feira do 1 e o 15 e a maiores as feiras dos sábados, non hubo ninguna outra proposta por parte deles que nos podamos, bueno, pues mencionar aquí. Si que hubo a título personal, no este caso como representante dos feirantes, a título personal, alguna persona que aportou, algún vendedor que aportou algunha outra posible ubicación para a feira, diferente da que nos propuñamos, que a nos parecía, bueno, pues que representaba pues un problema importante para o vecindario, porque era unha zona, bueno, pues de un tránsito rodado importante, con moi pouca alternativa, que, por tanto, nos parecía difícil que en Emilia Pardo Bazán se pudera facer a feira, e que ademais se suporía casi facer dúas feiras diferentes, non? En lugar de integrar a feira, pues no propio povo facer dúas feiras diferentes, non? No que ten que ver coa convocatoria da Mesa Local de Comercio e desas xuntanzas que propuñan eles, é verdade que se recibiron isto, un non o mandaron directamente aos tres, o da Mesa Local que nos traslado nós aos grupos desos escritos que había e desa petición que había aí, e nos parecía que, bueno, que en realidad o problema que estamos tendo fundamentalmente ahora mismo, e un pouco que justifica, bueno, pues isto que non estamos falando ahora mismo con uns feirantes que teñan ninguna intención de chegar a ningún acordo ahora mismo, sino que estamos falando con un grupo de feirantes que se ten marcado fundamentalmente como objetivo pues que non haxa ningún cambio, que as feiras se celebren únicamente o día 1 e 15, e que o único que nos remiten constantemente é a estar permanentemente en bucle, pues mantendo as mesmas posturas, tanto por un como por parte do outro, mantendo as mesmas posturas, e por tanto que nos parecía que isto que tíamos que facer era desatascalo de alguna maneira, e iso, pues para desatascalo era sabendo claramente pues que vendedores querían efectivamente permanecer aquí en Allariz, ou aqueles que non querían permanecer. E eu non sei se me deixo algunha delas aquí, creo que non, porque, bueno, a única que me saltei é a que esta que decía que, bueno, pues que claramente que me parecía que non había ni lugar a preguntar, non? E esa é a cuestión a que está ahora, na que, efectivamente, pues xa poderíamos ter feira este sábado, xa podría terse celebrado a feira, o sector da alimentación este sábado, e, por tanto, cos sueldos, de feito, como houve esa renovación dos postos, non sei se coñece ou non a portavoz do Partido Popular, pero estuvemos facendo os traballos na propia barreira para a conexión de auga e de saneamento na zona onde ian instaladas as pulperas, e, por tanto, estuvo a Brigada Municipal deixando todo listo e preparado aí para que poderan estar instalados mañá, pero finalmente decidiron, por as amenazas que estaban recibindo, non instalarse. E, por lo tanto, a última información que temos a día de hoxe, que o problema ahora mismo na feira non está en eso, sino que están as amenazas que os propios vendedores están facendo aos seus compañeros.
é un tema moi serio esta... E casi non o trasladamos. E así o trasladamos nos a Guardia Civil. E é preocupante cando temos que chegar a eses extremos. Solamente xa para terminar, cantos gustaríame saber, a título grupo municipal, cantos vendedores presentaron a documentación de renovación dos postos que se lle pediu hasta este momento? Pois así de memoria non o sabría decir, pero hai dos tres toldos que hai dous que presentaron a solicitude, que en realidad que están en plazo. Que non diga que non poden solicitar, non? Falta unha semana. Claro, que unha semana máis. O que se pedía era a renovación para aqueles que quixeran instalarse xa este sábado. E, por lo tanto, as pulpeiras tamén, íamos para os dous toldos, as pulpeiras, que, a persona que conocemos aquí como Borocha, quen era? As outras dudas que ainda non enviaron, pero nos dixeron verbalmente que sí, pero que mandaban por mensaxería a documentación, por tanto non chegaba, pero nos dixemos que podrían montar igual. Temos bacallao e queixo, pediu tamén postos de bacallao, postos de queixo, embutido, pediron tamén renovación, postos de música e demais, e algún de bisutería, peruanos, de bisutería, alguna cuestión máis. Están mandando tamén agora de algúns que estaban fora, que non estaban aquí, ou que non tiñan coñecemento tamén, a solitude por correo electrónico para poder cumplimentar despois. E entonces eso, estamos chamando tamén para ver sobre esa documentación, como presentala, pero é verdad que están en plazo hasta o día 7. Pero é verdad que estos de alimentación sí que poderían terse instalados a mañá. Vale, pois, moitas gracias. Simplemente, sabe que eu dixen xa, non sei se foi na xuntanza de portavoces do outro día ou se foi a título máis particular, pero deixalo hoxe que sigo a facelo a modo de robo. Non creen que deberíamos, dado que o tema da ordenanza, nos términos en que estamos a falar, todavía vai a ter un prazo amplio, non creen que deberíamos facer unha enquisa na población da Allariz respecto ao tema da feira e ao que pensan os nosos vecinos co cambio dos días da feira, porque se eu falei con vostede maioritariamente durante toda a campaña nos reiteraron muchísimo, e me consta que a vostedes tamén, o tema do día 1, por a xente, a nosa xente dos povos que baixa á vila e ao mesmo tempo que ven a feira, fai as súas xestións. É un requirimento moi razoable que penso que deberíamos de ter en conta, e eu lle trasladei. Podemos dar unha pensada a manter o día 1 e 2 sábados ou o día... Creo que sería un bo punto de partida, creo que é algo que agradaría a todos, especialmente por máis temos que mirar tamén é por os nosos vecinos, porque todos son os nosos vecinos que ten as súas necesidades, e creo que, estamos tirando para adiante e a veces os obxectivos non nos deixan ver o que estamos deixando no camiño. E creo que, e lle pido que, igual que lle pedín, de forma nas reunións de portavoces, eu pido agora diante do plenario e diante dos veciños para que se teña en conta e estudiemos a posibilidade, que tamén me consta que moitas persoas de sintonía do seu grupo político tamén pensan o mesmo, o sea, non é algo que agora me este sacando da manga, é algo que verdadeiramente a xente dos povos nos solicitou encarecidamente e lles molestaba bastante que se quitase o día 1 da feira. Entón, creo que é un tema que igual se podría retomar e poner sobre a mesa e dar unha pensada. Eu tuve unha oportunidade, efectivamente, na propia campaña electoral, aproveitando todos os mítines, de falar ampliamente cos veciños e cos vecinos sobre este asunto. E é verdad que cando coñecen toda a información tamén hai posturas que varían, non? Porque é verdad que para isto é bo coñecer toda a información e non só un xenéricamente que o que as feiras ou que ir a comer o pulpo, non? Quer dizer que isto, cando dende aquí tomamos decisións, tomámolas pensando en máis cuestións e procurando non ser cortoplacistas e, por tanto, pensando máis alá de poder comer o pulpo ou non, un día ou outro, e sí que é verdad que, eu creo que en cuanto se explica e cuáles son as motivacións desto, eu creo que hai unha anuencia importantísima no que ten que ver con estos cambios, non?
E hai unha cuestión que eu sí que creo que nós nunca nos negamos así taxantemente no que tiña que ver co día 1, pero que sí que explicábamos claramente cual era a problemática que nos parecía que podía ter o feito de que se celebrara tamén feira o día 1, porque o feito de que haxa unha coincidencia, pois que feira que poda coincidir o día 1 en xoves, en venres ou en luns, por exemplo, fai unha acumulación de feiras en 2 ou 3 días, 2 feiras, que nos parecía pois, que dificilmente podía ser asumible cos medios do Concello, cos recursos e con unhas feiras que serían, pois, que poderían ser 5, porque sí que eu creo que se non son todos os sábados, pois dificilmente vamos a poder fidelizar como proposta comercial para Allariz pois unha feira, como tens que estar preguntando se ese sábado hai feira ou non, e por tanto nos iríamos a 5 feiras, non? A 5 feiras nas que, como dicía, moitas delas poden coincidir casi en días consecutivos, prácticamente en días consecutivos ou casi en días consecutivos, moitas veces o ano. Ainda así, nós, os comerciantes tamén, os ambulantes, nos mostrábamos dispostos a ver esa posibilidade tamén, sempre e cando hubiera un compromiso por parte deles de que non asistiran a feira do 1, que por tanto despois deixaran de asistir a feira do sábado, non? E que por tanto que non houbera aí unha promoción dunhas feiras en sábados, que despois cando chegara tanta xente de Allariz como aquelas persoas que poden desplazarse de outros lugares aquí, se encontrara con que non tiñan o posto instalado. Cando trasladábamos así, entón decíamos que podíamos ver esa posibilidade, eles o que non trasladaban era todo o compromiso de asistir, non? Por tanto, que veíamos tan claramente tamén aí era unha intencionalidade clara de sacar o día 1 adiante, sabendo que despois os outros días non iban a vir e, por tanto, que nos iban a deixar en unha situación moi en precario. Nos o que sí que temos que garantizar é que non se celebra en precario a feira e que, por tanto, todos aqueles que solicitan autorización van a vir a cumprir con ese compromiso e con esa autorización. Por eso comentábamos tamén de incluir na ordenanza esa obrigatoriedade de montar o posto e de non facelo en 3 veces consecutivas, en 3 feiras consecutivas, pois que se perdera esa autorización, precisamente para evitar que nos poderan suceder cousas como estas. Pero, nunca descartamos esa posibilidade, sempre e cando houbera ese compromiso, que por parte dos vendedores ambulantes non o hubo. O sea, non se formulou ese compromiso para asistir aos 2 sábados se celebraba o día 1. Entonces, pues lógicamente, pues nos podíamos aceptar unha parte, pero eles non aceptaban a outra. Entonces, así tamén é moi difícil. Pues non habendo máis asuntos que tratar, levántase a sesión sendo as 21:36 horas.